Bueno, pues eso. Boa tarde a todas e todos. Grazas por estar aquí esta tarde de unha nova actividade paralela da 20 edición da MICE, Museo Pobo Galego. Bueno, estou aquí super ben acompañada con estas compañeiras, amigas. Vou-vos presentar brevemente a cada unha delas, vou-vos a presentar por que están hoxe, vou-vos a contar por que están hoxe aquí, porque desde a MICE as convidamos. E, bueno, queríamos ter unha mesa sobre algo que levamos tratado na MICE nestas 2 décadas, que é a perspectiva de xénero no cinema etnográfico, como a ollada, a parte de visibilizar o traballo das mulleres, como a ollada das mulleres tamén significa moitas cousas nos filmes, non? E para iso, ademais, queríamos leválo pois, a xente que está moi cercana, a xente galega, a mulleres galegas cineastas e, ademais, a mulleres galegas novas, porque nos parecía tamén que era importante falar dese relevo xeneracional que, de alguma maneira, tamén está ocorrendo no noso cinema, non? Entón, para todo isto, temos con nós, e empezo desde a miña esquerda, temos a conductora da mesa, que é Viviana Martínez. Viviana é doutora en Antropoloxía Social e máster en Antropoloxía, con formación en Antropoloxía Audiovisual e Cine. E ela, ademais, é membro da Asociación Galega de Antropoloxía, este ano é membro do xurado, tamén, e unha persoa que desde, bueno, non diría de que desde os inicios, pero sí desde hai muitísimo tempo, colabora e está moi presente no festival, non? Ao seu lado temos a Laura Piñeiro. Laura Piñeiro é montadora de cine, de televisión, graduada en comunicación audiovisual e especializada no seu eido no máster en montaxe da Escola Superior de Cinema e Audiovisuais de Cataluña. Centra o seu traballo no cinema independente galego, fundamentalmente como montadora, e, bueno, tamén formou parte de algúns proxectos audiovisuais que tamén pasaron pola MICE, non? Como Dores ou Maribí, que, bueno, son desas persoas tamén que de algún xeito, bueno, permíteme, crecestes seguindo a MICE. Tamén, efectivamente, que fixestes parte do audiovisual de 576 cantos. E ao seu lado, Miriam Opazo. Bueno, tamén, Miriam é tamén artista visual, cunha línea de traballo que consiste na investigación e na exploración artística a través do audiovisual. E, ademais, trata temas como as tradicións, o rural, a identidade e a memoria e as conexións entre eles. Directora dunha curta, Ningún Deus, onde fala das máscaras do carnaval do Entroido galego, e este ano a persoa que fixo toda a imaxe, todo o diseño gráfico da 20ª edición da MICE e a peza que producimos desde o festival, a peza curta, que tamén é dela unha maravilla, na que nos fala tamén do carro, que este ano era o carro e o meu foco. E ao seu lado, bueno, vou a facer así como tándem, porque un pouco de Isabela Iglesias e Adriana Pérez Villanueva, que son bellas amigas deste festival, bellas en comparación con elas, porque bellas non sodes, en absoluto, pero bueno. Bueno, elas as dúas forman parte de Illa Bufarda, produtora audiovisual, e en concreto elas tamén formaron parte, bueno, dirixiron 2 filmes que pasaron tamén polo festival, como Fíos Fora e Negro Púrpura. Ambos os dous, ademais, bueno, con moito recoñecemento, porque foron 2 filmes moi significados na cinematografía galega recente, non? Bueno, por decir algo individual, non, de cada unha, Sabela é fotógrafa tamén, de feito seguramente a coñeceredes tamén polo seu traballo ao redor do deseño gráfico e a fotografía. Adoras os collage e nos adoramos os teus collage. E, bueno, chegaches, bueno, mostraste con Adriana e a Bufarda no 2012, pode ser? Por aí. Bueno, e no caso de Adriana, pois Adriana é unha etnógrafa realmente, encantalle escoitar e observar. E, bueno, ela tamén gustalle moito descubrir e experimentar con formas técnicas para contar historias, que é un pouco tamén o tipo de cinema no que falamos aquí.
E xa non vos dou máis a chapa, deixo-vos con elas que para escoitar o que nos teñen que dicir e nada, vémonos en as seguintes sesións da MICE. Bueno, nada, pois comezamos, eu explico, Ana explicou moi ben un pouco a temática e tal, e a min, bueno, primeiro de nada gustaríame agradecerlle a Ana, a MICE, sempre, bueno, sobre todo por convidarme a este tipo de cousas e por facelas, que creo que son como moi necesarias. Nada, como un pouco explicaba Ana, pois un pouco a pretensión desta mesa redonda sería tentar abordar dende a perspectiva destas mulleres que temos aquí, que teñen uns curriculazos como Ana mencionou, pois que aportes serían un pouco posibles no eido cinematográfico, audiovisual, tendo esta cuestión etnográfica, tendo a etnografía como unha ferramenta posible e importante, e tamén a perspectiva de xénero como un elemento transversal e indispensable. E entón o que pensamos é unha serie de, un pouco entre todas, de ver que estaría ben contar, e pensamos unha serie de aportes, tanto dende a organización da MICE, como elaboramos así un pouco, e o que imos facer é plantexar unha serie de puntos e que todas comentemos un pouco ou comentedes a vosa perspectiva. Bueno, en primeiro lugar, un dos plantexamentos que nos parecían relevantes é abordar a cuestión da construción do obxecto cinematográfico como obxecto de coñecemento antropolóxico, cuestións que teñen que ver sobre coa legitimidade da representación audiovisual para o coñecemento antropolóxico. E aquí a min xurdíanme cuestións como se vos considerades idónea a representación audiovisual para facer achegas no ámbito do coñecemento antropolóxico, e se é pertinente como ferramenta etnográfica. É unha cuestión que está así como un pouco manida, de se ten relevancia esta cuestión da veracidade do que se filma e, polo tanto, se hai obxectividade ou non, que é unha cousa que xa nestes momentos quizáis que como algo que se falou moito, pero que tamén sempre me parece como interesante sacar. Entón, non sei se quere comezar algunha, se queredes... Alguén ten que comezar, veña, animadevos. A veces hai uns apuntes que teño que desear. Non sei. Non sei se hai... Sí. Está acceso, verdad? Sí. Vale, pois a primeira pregunta, eu creo que por interese tamén persoal, creemos que a combinación audiovisual e etnografía é genial. E creemos que o audiovisual pois tamén aporta mogollón de cousas, non? O proceso, a metodoloxía antropolóxica, xa empezando pola propia rodaxe, non? Porque ao final o feito de pensar en imaxes, de pensar en escenas, non? En contextos, ao final xa a metodoloxía cambia e parece que hai un convite como moito máis explícito así a observar as pequenas cousas, non? Pois sí, colócate nunha observación moito máis intensa, eu creo, non? E despois para nós unha cousa que tamén é moi importante é que o audiovisual accesibiliza, non? Os estudios. E ao final non é o mesmo ler un estudo de 40 páxinas nun PDF que ver un documental ou un filme e poder compartir esa experiencia colectivamente, non? E a nivel tamén do campo da etnografía e antropolóxico tamén a propia experiencia de colectivizar o visionado, non? Como que tamén dá aí moito, creo que é moi interesante, non? De volver ese traballo, ver
como a xente se ve representada, se gusta, se non, bueno, todo iso que ao final tamén ten moito potencial. Entón, é ideal. Sí que hai a nivel de tempos, pois igual sí que é como diferente, non? Como que o audiovisual require aí como, bueno, pois ás veces non podes pararte todo o que che gustaría nun sitio, o día seguinte tens que estar noutro lado, pero bueno, eu creo que combinando as dúas cousas se pode facer algo moi proveitoso. Bueno, despois, non sei se contesto a segunda ou... Sí, o sea, iré contestando. Era onde, sí. Aí eu creo que, bueno, que ao final todo está interferido, entón creo que partir desa base, tanto como creadoras como espectadoras, non, que ao final hai moitos xogos de expectativas, todo está, pois é o sitio, non? Ao final é un real, pero é un real que está condicionado porque hai unha cámara, porque queremos obter algo e esa outra persoa tamén sabe que queremos obter algo, entón, bueno, pues, como que hai aí un xogo de expectativas. Non sei se alguna máis queredes. Sí, eu a primeira pregunta completamente de acordo, sobre todo na cuestión de que o medio audiovisual pues, é moito máis accesible, xa a nivel de propia accesibilidade, pero tamén de comprensión, e tamén porque a imaxe presenta algo que non pode presentar a palabra, que son pues, eses pequenos xestos, o son, as interaccións. Tamén, sobre todo, con respecto á segunda, pois, tamén estou completamente de acordo, claramente, en que, bueno, a cuestión da veracidade igual non é tanto plantexarnos se un filme é 100% obxectivo, senón ser conscientes de que ten que haber un pacto mirada a mirada, un pacto da mirada de que en filma, dirixe, monta, un pacto da mirada coa mirada do espectador. Que un pouco eu penso que pensaba eu outro día cando lín as preguntas, que igual últimamente, máis na cara a actualidade, igual iso é moito máis fácil, porque estamos moi acostumados a recibir moita información e ao final a saber filtrar e un pouco a saber recoñecer e a saber situarnos nese pacto. Entón, supoño que hoxe é moito máis fácil asumir que estás diante dun filme, non estás vendo algo que é 100% obxectivo ou veraz, que ao mellor hai 50 anos. Eu personalmente penso moito que considero a antropoloxía e etnografía como unha forma de mirar o mundo dende un punto de vista moi concreto e que nos aporta como unha serie de información ou luz sobre o que vivimos no día a día que moita xente non ten por que mirar así. E considero que o cine é o mesmo, porque ao final estás filtrando a realidade a través estás construindo unha mirada. Eu penso moito isto dende montaxe, sobre todo que normalmente traballo moito construindo as miradas de outras ideas, entendéndoas para poder propicialas, pero dende aí teño que plantexarme moitísimas preguntas de como se construen, que queremos contar, e iso cando pos a cámara a tanto a hora de facer todo tipo de cine, pero especialmente etnográfico ou antropolóxico, de onde queres chegar con esa observación, como a vas montar para dar a entender esa idea. Entón, creo que dende aí sempre hai un punto de vista, que sempre hai unha construcción moi claras e que na veracidade da que fala, como esa segunda parte da pregunta, sobre todo, que sería un pouco, para min é erróneo pensar que pode ser veraz, porque, é veraz como todos os puntos de vista, pero nunca consideraría que algo non construído simplemente porque é observacional, porque hai que ter en conta que se queda fora, por que se gravaron unhas cousas e non outras, porque este punto de vista neste momento actual. Hai moitísimas cuestións, tanto do contexto, das formas, o propio respeto ou formas de facer a hora de chegarse a xente, que describe moito dese filme, que igual non son tan obvias como pode ser na escritura dunha ficción, pero que son especialmente significativas para por que se está contando, por que se construe esa mirada, sobre todo. Estáme recordando agora que igual no canto de falar de realidade hai que falar dunha construcción narrativa da realidade. Estaba pensando o mércores estive nunha conferencia maravillosa de Alfonso Puyal sobre o cinema no pabillón da República en París do 1937 e un pouco poñía en comparación máis ou menos dúas miradas do mesmo suceso, que era pois todo o que había en torno ao bombardeo de Guernica. E claro, por un lado había imaxes dos noticiarios do bando da República, que ao final un noticiario son imaxes que son puro documento.
que eran pois, dende o Chan, vías toda a masacre, todo tal, claro, os avións sobrevoando, mesma historia, bando nacional, dende o alto, a potencia da aviación, de non sei que, claro, ao final é unha mesma realidade, pero o que cambia é a construción narrativa. Eu, só por engadir unha cousa máis, sí que creo que ás veces con isto de antropoloxía e audiovisual, ás veces se cae un pouco como na problemática do arquivo, que é que eu creo que audiovisual sirve como documentación, non? Tamén como arquivo, pero que de nada vale gravar e meter as cousas nun caixón, non? Que eses arquivos teñen que estar indexados, accesibles, saber que existen, publicitados, porque sí que creo que ás veces hai esta tendencia, sobre todo, pois, eu que sei, pois, realidades, citando, por exemplo, letras galegas, non? Cantareiras. Ui, isto vais a acabar, hai que documentar, entón documentas, pero iso, que vai pasar con todo iso? Porque vas ter aí grabado moitísimo, que incluso igual nin siquiera a unha calidade sonora boa ou a nivel de imaxe, e eso despois non sirve para nada, non? Entón, que ás veces tamén falando destas cousas, eso creo que tamén é importante. Sí. Queredes que pasemos a seguinte? Ou é unha cousa tamén falando de todas estas cuestións da veracidade, da objetividade, non? Que pensabas, e tamén que hai outra pregunta que queda aí no aire, que hasta que punto é relevante a objetividade, non? Ou a veracidade, non? Creo que tamén é unha cousa que ás veces está ben repensar, porque, bueno. E despois, outra cuestión que víamos así relevante, non? Que é esta cuestión de enfrontar así este filmar cultura, non? Propiciando a perspectiva de xénero, xa entrando nesta cuestión máis directamente da perspectiva de xénero, non? E aquí xurdían as preguntas, non? Un pouco de, pois, como pensades que se pode propiciar esta perspectiva de xénero, non? No eido do cinema etnográfico e do audiovisual, nos temas, pero tamén no xeito de abordar o traballo etnográfico, non? Aí creo que hai diferentes xeitos, non ten que ser só facer películas de mulleres, non? Ou colocar mulleres, non? Como se di habitualmente, non? Colocamos aquí unhas mulleres e xa está a perspectiva de xénero, non? Non sei como vedes, quen quere comezar. Comezo eu, xa que teño. Sí. Bueno, eu creo que esa perspectiva está en todo, é algo transversal, non? É como, sí, dende como tratas as persoas, non? Que decías ti antes, as que vas a traballar, ou as que vas a filmar, como abordas o tema, non sei, os puntos de vista, que visibilizas ou que non, que espazos escolles, creo que está en todo. Creo que hai moitos perigos tamén, non? Aí de, non sei como decirlo, como facer un caixón único do que é o femenino, ou non, como que hai moita amplitude aí, eso, que non sexan só filmes de mulleres, non? Entonces, creo que hai que ter cuidado con iso, pero que está todo. Sí, eu penso que o xeito, tanto na escolla dos temas como despois na metodoloxía. Incluso, aparte diso, que ten que ver máis co filme, tamén coa revisión das propias estruturas que temos cada un na nosa cabeza. En canto da escolla dos temas, pois, que dicían agora por aquí, sí, o sea, es que estou completamente de acordo, claro. Eu vou estar de acordo con todas en todo momento, eso xa vos lo vou avisando. Pero, sí, igual, falar de escolla de temas, o mellor lévate a pensar pois, sí, vas a filmar determinada cultura, queres ter unha perspectiva de xénero, pois, a perspectiva de xénero non é só ao mellor abordar temas específicos da muller ou de outras disidencias de xénero, senón en cousas
cotiás nas que se fixa pois nun filme calquera que ao mellor non ten en conta unha perspectiva de xénero, pero que tamén está aí, porque ao final tanto mulleres como xéneros diversos formamos parte desa comunidade e creo que é moi enriquecedora, unha maneira moi completa de comprender esa comunidade, fixarse nesas dinámicas, nesas xerarquías, neses roles, ao final. Creo que senón sería un coñecemento incompleto. Eu, ao principio, cando me vin a pregunta, como que me fun absolutamente a outro lugar, que igual estades máis ou menos de acordo, igual é a primeira na que estás en desacordo, pero eu pensaba na pregunta de como se aborda con máis perspectiva de xénero, en plan, non pensaba quizáis tanto nos temas, pero sobre todo pensaba, como se fai? Con cartos. En plan de, as mulleres teñen que poder facer, en plan de, pois, dinero unha habitación propia, pois, literalmente, non e pensaba moito na forma de facer máis que nos temas, porque, ao final, digamos, creo que gran parte de que elas poden representar a súa mirada e os temas, incluso con perspectiva de xénero, pero que a perspectiva estea detrás, na forma de facer, de que teñan de verdad a posibilidade económica de sacar un filme adiante, de se teñen que sacar tempo, no sentido de que non están preocupados polos cuidados de outros, de outras cargas, de que económicamente poidan sosterse, de que poidan ser libres de escoller facelo sobre unha muller que admiran, pero sobre, non sei, en plan, un barrio en concreto e que as propias accións de o que propio que gravan xa construan dende aí e que se construa dunha forma moito máis plural que lles dá outra liberdade que tamén, para min, significa perspectiva de xénero e que ten moito que ver con bueno, co económico, porque ao final é dar posibilidades e que está moi ben porque ninguén pensaría quizás que eso son películas de mulleres necesariamente, sino que pero sí que están feitas dunha forma moi transversal pensada dende ese tipo de inclusión que creo que é o que a mí, bueno, cambiaría moito no panorama, porque tamén significaría un pouco de non mirar con este prisma de es unha muller facendo cine, é unha cineasta, punto. Igual que ninguén pensaría iso, quizáis dun home que simplemente se ponga a gravar e punto. E logo tamén na forma de equipos e traballo, que supoño que por aquí teredes moitas experiencias, pero na forma na que te tratas e coidas do equipo e que te tratan a ti, de que non, o sea, eu sobre todo como muller nova, a de veces que non me tomaron en serio, pero a xente que traballa comigo, a xente que vou entrevistar, a xente que pensa que igual, eso, bueno, sobre todo, vente como unha rapaza noviña, tal, como maja, agradable, entón é como que de repente volveste unha nena para eles, e o que queres sacar deles igual non é o mesmo caso que lle faría un home, que eso tamén ás veces resulta pois bastante desalentador, e máis cando ven de xente da profesión que debería, pois, quizáis, pois facer un pouco todo o contrario, entón creo que dende aí, que esa mirada está moito máis cuidada porque é moito máis libre, entón, a liberdade moi comillada. Estou completamente de acordo. Sí, un pouco eso me refería co de revisar as propias estruturas tamén, pues, a nivel de equipo e tal. Sí, por suposto, eu sempre fui unha nena. Claro. Ademais, con esta cara así de... Sí, eu tamén estou totalmente de acordo. Aí por engadir algo máis, non, que bueno, xa apuntaba algo a Adri, non, pero a forma na que representamos, non, que ao final é como estar constantemente revisándonos non, de si caemos en estereotipos, en clichés, e tamén, bueno, na perspectiva de xénero dentro do audiovisual tamén habería como a posibilidade, non, de crear, por suposto, nós, pero tamén ver que pasa se disponibilizas pois a linguaxe audiovisual, a cuestión técnica, pois a outras persoas que nunca o fixeron, non? E que pasa aí, non? Entón, bueno, sí que a parte formativa que levamos a cabo na illa nos dá pé a explorar toda esa parte que nos parece tamén super interesante, non? De ver como esas persoas pois se representan, collen o dispositivo e contan dende aí, non? Que esas outras formas tamén son importantes de ter en conta. Por apuntar iso. Sí. Queres pasar? Sí, sí. Sí. E, bueno, claro. Que na forma de gravar e todo, que o etnográfico antropolóxico requiere de moita observación e moitísimo tempo. Claro. E tamén, é un pouco que decía antes, en verdade, pero que hai que requiere moita documentación, moita observación, son procesos que xa de por sí no cine son difíciles de levantar e financiar, porque tamén
o público que pode ter, a rendibilidade dos produtos tampouco vai da man. Entón, é como que hai moitos factores que van facendo que de repente ser unha muller facendo cine etnográfico, antropolóxico, non sei que, cada vez sea unha posibilidade máis pequeniña, cando en realidad tamén tenta ben esta parte, pensei no tamén cando decíades a parte máis didáctica, educativa, tamén crítica, de cando pos alguén a traballar nisto, no que se fai en Mitepetís tamén, de mis escolas, de ensinarlles como ese mundo se filtra, se grava, se monta, se construe na narración esta que falábamos antes, de que ao final son perspectivas creadas e que tamén para poder facer como esa suposta tamén máis veracidade, máis de observación, máis todo, requiere moitísimo tempo e o tempo no cine son cartos tamén. Entón é un pouco de repítome un pouco co tema anterior, pero que para poder dar todas as posibilidades, incluso ensinalas e proxectalas, requiere moito de que alguén apoie todo iso económicamente. Si non está iso, non hai nada. Totalmente. Non sei, queres, pasamos a seguinte? Sí. Vale, pois seguindo un pouco nesta liña, non? E xusto no que algunha das cousas, das cuestións que saíron, que esta cuestión da representación das mulleres no cinema e en concreto no cinema galego. Claro, e a mí xurdíame de preguntarvos esta cosa de se escapa o cinema galego aos tópicos na representación das mulleres, especificamente, e para min unha cousa que está sempre aí, tanto, o sea, pues eu como etnógrafa, como antropóloga, pero tamén creo que no cine e no audiovisual é moi importante pois iso, a relevancia de representar a complexidade, precisamente para evitar estes tópicos, e o importante que é facer visible esa complexidade que está en todo, realmente. Non sei que pensades destas cuestións. É unha pregunta difícil e teño o micrófono na man, entón vou aventurarme a decir... E tamén animar, o sea, hai outra aí por si queres collelo desa banda e tal, pero... Pero, bueno, sí que, non sei, o primeiro que pensei disto foi como... Bueno, teño 27 anos e teño a sorte de que xa tiven referentes mulleres no cine galego e que igual hai 20, 30 anos tampouco eran tan fáciles, pero que é unha cosa relativamente reciente e que tampouco quero que aínda non tiveron o suficiente tempo como para plasmar en filmografía tantas narrativas, o sea, cada vez hai máis e cada vez chegan antes, entón estou moi contenta de ver todo o que vai chegar, pero sí que creo que hai certa parte desa representación que simplemente que ainda estou desexando que chegue, que non me vexo tan representada como tal, pero ao mesmo tempo sí que non é como que non hai ou non houve intentos de incluso desmitificar certas narrativas sobre mulleres, en plan, xa por exemplo Matria, en plan de intenta poñer un punto de vista dende o traballo, bueno, o día a día ese matriarcado, falso matriarcado galego, un pouco de que esas cargas que son tan heroicas, pero que en realidad non seguen sendo pois simplemente non asumir cuidados, depositalos nunha única persona que é sempre unha muller e todo isto. Entón, sí que creo que non diría que non hai nada, non diría que tal, pero sí que creo que hai moito máis por decir e que vai pasar e, bueno, a mí emocioname profundamente pensar que sí que cada vez hai máis profesionais, máis mulleres, que hai máis narrativas que se chegan por eses costados e que van a agromar. Sí, eu penso que como noutros moitos eidos, por sorte, está en, digamos, en transición, evolución, está cambiando, é certo que aínda podería ser moito máis, certo é. Pero, bueno, aí tamén temos o reto, o desafío, chámalle como queiras, de tomar un pouco esa testemunha que se está vendo, sobre todo nos tempos que corren últimamente, que eu non sei, parece isto que en vez de ir cara adiante, imos cara atrás, pois de intentar tirar cara adiante, sobre todo nestes aspectos, que son para mí fundamentais, claro, supoño que para todas. Sí,
Sí, pois eu opino como a vos, non? Sí que cada vez hai máis mulleres protagonistas no cinema galego e iso pois é para celebrar. Pero, bueno, como toda a representación, bueno, case sempre é incompleta, non? Porque ao final a realidade que nos abordamos, pois vemos unha parte nada máis, non? Entón, bueno, pois hai aí moita diversidade que ainda cabe, pois penso en idades, por exemplo, non? Nas diferentes idades das mulleres. Penso na procedencia, as mulleres migrantes, non? Como que hai un universo que, bueno, que ao final hai que ver si se está explorando ou non se está explorando. Non é só que haxa máis mulleres, sino que mulleres e que diversas son esas mulleres, non? E despois, ao ler a pregunta, sí que había como algo que me resonaba aí e quería explicarlo, a ver se o he explicado ben, pero sí que creo que hai certa tensión en como se representa a muller no rural, non? Sí. Sí que vexo, como claro, a ver, isto desde o que eu vexo, non? Que supoño que hai moito máis do que eu vexo, non? Pero sí que detecto como que se retrata un rural como moi afastado, como moi inhóspito, oscuro, donde acontecen cousas terribles, non? E por extensión, as mulleres que aparecen neses filmes, ou nesas series, ou neses produtos audiovisuais, pois son mulleres que falan moi pouquiño, que falan moi baixo, que observan, que cuidan, non? E ao final é como un estereotipo, pero super grande, non só sobre as mulleres do rural, sino sobre o propio rural galego, que non é para nada así. Entón, bueno, sí que aí me resuena con este rollo el bárbaro, non? O que fai cousas terribles, non sei, creo que aí hai unha imaxe do rural galego que, dá para pensar. Sí, e agora co Galicia Noir. Claro, sí, que aparte retroalimentas, non? É un pouco... Adri. Sí, eu creo que se agradecen así como eses outros relatos, non? Mais tamén, pois, non só do rural, tamén vilegos, urbanos, de todas as idades. Eu ás veces tamén penso, quantos filmes de xente maior. Logo, claro, xa esa rúa e dis, que hai moita xente maior. Non, vivimos nun lugar moi embellecido e iso tense que reflectir. Pero, bueno, igual tamén, pois, creo que a través do audiovisual, incluso en a que se xenográfico, se poden crear futuros posibles, non? E que iso tamén un exercicio guai para facer, é como lanzar unha proposta e que o público a recolla e construir dende aí, non? Entón, pois que iso creo que tamén se pode facer. E logo creo que tamén que sobre o dos tópicos, non? Eu cando lín a pregunta tamén me fun así como algunhas experiencias que nos tivemos de, bueno, nos somos así bastante rayadas, nos cuestionamos moito todas as cousas. Pero ainda así, hai veces que te ves en situacións que dis, como nos ocurriu antes, non? E, por exemplo, cando fixemos Negro Púrpura, entrevistando gravando a Esther, que é unha muller que ven de varias xeracións de parteiras, e ela tamén tuvo aí unha etapa breve de parteira, e era que nos iba a contar pois máis esa parte de obstetricia. E, bueno, nós estábamos na súa casa e empezamos a mirala e nos gustaba o salón porque tiña máis luz, a cociña porque tiña máis luz, tiña unhas cores que nos gustaban, entón lle dixemos, podíamos te gravar aquí, e ela, non, eu non quero que me graven na cociña, como son muller, grabadesme na cociña, e nós non pensáramos niso. E ela era como, eu vou falar de algo profesional, sabes? E como, claro, si tens toda a razón. Pero nós no momento nos quedamos na cuestión estética. Pero que ven que ela fora capaz de... Por suposto, sí. Pero que ás veces que incluso chegas a estes puntos, non? Que digo, isto é tan fácil caer nos tópicos, están tan presentes, os temos tan consumidos no día a día, que e son moi sutiles, porque non sei onde colocas a cámara, onde sitúas os personaxes, que preguntas te faz, ou é moi fácil caer, non? Entón, bueno, supoño que tamén agora, como consumimos máis complexidade, non? Hai máis plataformas de distribución, hai máis festivais de Mice, entonces, bueno, eso tamén se axuda a ir facendo callo de observar a complexidade e saber... E darte conta, claro, saber identificar.
Sí, despois tamén está, o sea, no outro extremo, ¿no? de o topicazo que mencionabas ti nun momento, que eu creo que é o topicazo por excelencia da muller galega, ¿no? E das mulleres galegas do rural particularmente, que esta cousa do matriarcado, ¿no? Que como, que eu creo, non sei o que opinades, pero creo que é algo que fai particularmente dano porque non permite visibilizar, ¿no? Todas as problemáticas que padecen as mulleres en tanto que mulleres, ¿no? Galegas como as de calquera outro lugar, ¿no? Esta idea de que é mítica, de que aquí hai un matriarcado e que entón todas estamos super estupendamente, pues creo que porque hai moitas persoas que teñen como unha creencia bastante firme en que isto é así, ¿no? Incluso dentro do propio país, entón é como unha cousa tamén que... Pero sí que películas como, filmes como os que ti mencionabas traballan un pouco en, ¿no? Afastar esa idea e facela máis complexa, ¿no? E creo que é relevante. Sí, sí, sí. Creo que tamén hai un documental que me gusta especialmente, Tras las luces de Sandra Sánchez, que tamén sigue unha familia de feirantes, na que ela tamén acaba con moitas cargas e moitas presións, tanto patriarcais como económicas, dos cuidados dos fillos, que representa tamén unha peli ás veces que, bueno, non está, creo que non está en ninguna plataforma, entón ten un acceso máis difícil, pero que tamén desmontou esta idea super ben, e que vai analizando, e tamén moito dentro da observación, e tamén de como dese estilo de vida e tamén que fai un análisis casi un pouco antropolóxico tamén sobre esa realidade e bueno, ela é moi boa directora, o sea, de que creo que esas cosas existen, pero tamén quería facer un apuntamento sobre, supoño que mi chapa da xente de parte de atrás e de quen produce, quen fai, quen tal, porque ao final é difícil que a representación sexa máis ampla ou máis completa ou teña máis ou menos perspectiva se a xente que está a facer son equipos maioritariamente masculinos. Ahora polo 8M, dende cima da Asociación de Mulleres Cineastas, publicaban a porcentaxe de os diferentes cabezas de equipo, produción, dirección, fotografía, montaxe, cales eran máis aproximadamente, e case ninguna chegaba ao 30%. Que ao final, claro, é moi pouquiñas. Creo que igual está un pouco máis alza guión e dirección, pero no resto menos de 30, que tamén era un pouco como vale, que ao final a hora de moldear estas historias que precisamos tamén que ese punto de vista sexa moito máis equilibrado e que esas historias podan chegar, que eso creo que pouco a pouco está mellorando, os datos van a favor, digamos, de esa igualdade, pero bueno, que ainda é un camiño por percorrer, entón tamén por iso tampouco nos estamos como meses, temos tamén a nosa parte de testigo e todo, pero... Sí, totalmente, porque ademais, por exemplo, un ámbito como o teu, ¿no? A montaxe, que é un lugar dende o que se crea moitas veces, e no cine etnográfico a montaxe é esencial, ¿no? Hai realizadores que traballan dese xeito, ¿no? Que lle dan precisamente esa análise, ou que fan esa análise ou ese estudo precisamente que o crean coa montaxe, que crean a importancia da historia está na montaxe, entón é esencial que haxa mulleres e homes con perspectiva de xénero tamén, que as dúas cousas son como... Sí, sobre todo eso, porque o que dis, ao final ti vas gravar a realidade e non sabes que vas a topar e logo tens que buscar como, porque vas construir un punto de vista, vas construir unha narración no que, de novo, porque xa cando pos a cámara estás escollendo que deixas fora e que vas contar, pero logo inesperado, pero es que logo vas volver a pasar ese proceso na sala de montaxe e tamén creo que a hora de sentarte e falar de intencións e puntos de vista, pois igual se son dous pavos que non se revisitaron nunca, pois igual un punto de xénero, a perspectiva de xénero non vai estar aí, quizáis, pero depende tamén moito dos temas, de todo, pero que ao final é importante abordarlo dende moitísimos lugares e tamén eso, que o equipo técnico vai determinar moito iso tamén. Moi ben. Bueno, pois outra cuestión que nos plantexábamos, non? Era alrededor da representación da complexidade, das relacións de poder, coas que se enfrontan as mulleres nos seus contextos sociais, un pouco que se mencionaban aquí algunhas destas cuestións,
no? E a min aquí xurdíame falar ou abordar a cuestión das relacións que se establecen no propio proceso etnográfico, ou cando se realizan os filmes, na propia elaboración, tendo en conta cuestións de xénero, roles asociados a homes e mulleres, un pouco, bueno, que xa estábamos falando, pero tamén máis aló, unha cuestión que creo que xurdiu antes nalgún momento, eu mencionaba que un exemplo sería facer etnografía, ou estar filmando sendo muller, nun contexto completamente masculinizado, por exemplo, que son cuestións creo que relevantes, importan e son como... E tamén me parecía importante aquí como isto se representa nos propios filmes, estas situacións, como a que mencionábamos, aínda que non aborden especificamente unha cuestión de xénero, as películas, que creo que esa perspectiva pode estar aí. Non sei como vedes esta cuestión, se xurde alguna... A min, dende a práctica etnográfica en sí, e entendo que vos xurdiría igual, non sei, nalgúna situación na vosa práctica, esta cuestión que mencionaba, por exemplo, sendo muller, facer etnografía ou filmar ou traballar, por exemplo, que decías na montaxe, nun contexto que hai, que está máis masculinizado, son situacións que, despois, de algún xeito, é importante que se reflictan ou traballalas e que creo que moldean as propias producións ou as etnografías, neste caso, e non sei si... Sí, contame. Unha cousa moi breve, eu supoño que sí moldean o produto na medida na que moldean o teu xeito de traballar, porque falábamos antes de miradas e ao final é estar sometida a unha mirada claramente incómoda. Entón, pois supoño que non, a verdade é que nunca reparara en se despois iso varía ou non un produto final, supoño que sí, e sobre todo agora no caso do que comentaba Coral tamén Laura, perdón. Que son iguais. No caso de traballar, pois iso, en ámbitos moi masculinizados ou con xente que ao mellor esa perspectiva de xénero non a ten tan, non se revisa tanto ou non está todo o tempo cuestionándose o modo de ver, o modo de facer. Supoño que sí se reflicte despois. Sí, incluso eu pensaba tamén no acceso, porque a min como etnógrafa te me pasa, facendo o traballo de campo, acceder a contextos que son hipermasculinizados é moito máis complexo, ou que mencionabas, que te tomen en serio, chegar a un contexto así, e como moitas veces din, bueno, aquí está, e ni siquiera permiten facer o traballo como ti o queres facer, porque non te toman en serio. Sí, o problema ademais é que moitas veces ti xa vas con esa predisposición. Absolutamente, claro, absolutamente, porque iso é algo que o corpo ten... Sí, a ver. Creo que sí que influe moitísimo o contexto. Hoxe vos era boa dos exemplos, pero, por exemplo, cando fixemos Fíos Fora, en Fíos Fora hai dúas mesas, non? O sea, como dúas xuntanzas. Unha de obreiras do téxtil e outra de patróns do téxtil. Conseguir as costureiras foi difícil porque tiñan medo de falar, non? De feito, son todas xubiladas. Pero o contexto que se creou foi super bonito, porque nos fomos a Ríos, a unha casa dunha costureira que cosía ali no seu taller, e entón fomos todas, viñeron dúas de Redondela, unha de Laracha, outra de Vilar de Santos,
as de Redondela nunca viran nevar por primeira vez, bueno, foi como moi bonito, e ademais o marido da anfitriona era o que se encargaba dos cuidados de maneira natural para él, non? Como nos trouxo café, bueno, como foi aí moi guai. Logo había a outra parte que era dos patróns. Xa conseguir gravalos foi dificilísimo, tuvemos que utilizar así algún señuelo, tipo, que tal nos dixo que iba a estar, entón estaría moi interesante que vostede tamén estuvera, como que foi difícil conseguir. Logo, o ambiente era moi difícil. Nós estábamos nolas dúas, un rapaz que facía o son e aguantaba pértiga e outro rapaz que era o que facía as entrevistas. E os entrevistados cuestionaban que houbera que aguantar a pértiga todo o tempo, porque tiña que haber inventos para iso. Que clase de rol era ese, ¿no? Entonces, te quedas así, patidifusa, ¿no? Como, bueno, pues nada. E eso eu creo que no filme se nota, e tamén se nota a nosa afinidade con eles e con eles. E en Negro Púrpura tamén nos pasou, e eu creo que isto inclúe complexidade que no momento en Fíos Fora tamén había, pero eu polo menos non a percibira tanto, que con un dos entrevistados era, bueno, un señor, Antonio Vega, de Vigo, pero que é procedente de fora, de Galicia, que nos negou dende o principio, dende o primeiro momento, que el non quería que nos comunicáramos en galego, entón, rapazas novas e falan galego. E aún por encima éramos de clase baixa e eso se nos notaba na forma de vestir e tal, e a él se lle notaba na casaza que tiña. Entonces, claro, iso dificultou. Logo fomos collendo un pouco de, como fomos varias veces, nos fomos gañando con moito esforzo a súa confianza, e logo foi aquí a preestrea e veu a súa filla. E foi super guai, porque, claro, nos no filme se mostra que o principio, bueno, que é así un pouco parente, non? E eu tiña medo con ese plano, debatiremos moito de que a ver se lle vai parecer mal, non? Porque tamén tes ese cuidado con esa persoa que che deu o seu relato, non? E, bueno, pois sí, é super diferente a ti en ideoloxía, en clase, en xénero, o sea, non hai unión posible, pero pero unha persoa e ademais che está regalando o seu tempo, a súa testemunha, está participando de algo que non acaba de ver. Eso tamén, non? Eu creo que pasa na antropoloxía e no cine pasa, ti lle explicas que vas a facer un filme e te miran con cara de... Totalmente. Bueno, e entonces, cando viu, eu logo fun... Que tal? Pois é que fixachedes moito traballo, Sí. Como que... eu, de verdad, isto creo que igual a miña memoria, pero eu creo que me falou galego, de verdad, que no momento, sentín aí un momento de... Por fin conectamos. E, pois tamén está ben, porque para mí, se marchar en plan, pois foi unha mierda, non sei que, pois, bueno, non pasaba nada, pero te queda aí o rollo, así como en Fíos Fora me da igual que lles parecera que, porque, bueno, é outro, hai un posicionamento aí ideolóxico, aquí é outro contexto. Entón, creo que o contexto influe moitísimo a hora de achegar e de representar, pero non só a nivel de xénero, a nivel de idade, a nivel de clase, a nivel de procedencia, a nivel de todo, non? Entón, ahora que estou vendo é que hai que saber con que cartas contas e a partir de aí ir vendo como te achegas, pero claro, eso é moi difícil, porque hai veces que partes del outro extremo. Eu pensaba agora, cando te escoitaba, vou por un exemplo que non é meu, pero nunha conversa que tiven con Chus Domínguez, contándome de cando fixo Putamina, con Belén Sola, e que as mulleres que se non a vistes, recomendadísima, que as mulleres duns mineiros, dunha mina en León que ían pechar. Claro, tivo que, ao principio, quedar cas mulleres, porque eles xa tiñan claro que querían contalo desde esa perspectiva e non desde a deles, era unha cousa, porque claro, os mineiros aínda en riba, ali en León. Despois, cando viron a película, ao principio non lles gustou moito, pero tiveron que quedar con elas ao principio non se querían meter moito, despois non se soltaban, pero foron coñecendo a historia daquela, pois aquí tamén pasaba isto, pois non sei que. E ao final eu creo que ese
xerar contextos que dicías agora é unha maneira maravillosa de tamén xerar perspectivas varias. É maravillosa e ademais moi importante porque estás xerando eses vínculos de confianza que despois penso que axudan tamén nas fases posteriores a hora de manter esas diversas perspectivas. Sí. Podría escribir un libro. No, pero porque... claro, o sea, para eso estamos aquí. Sí. Pois mira, nunca tarde. No, é que ás veces penso o pouco que levo no audiovisual sendo unha muller nova e tal, e a cantidad de cousas que me pasaron por ser muller nova, digo, non é posible, non caben tantas, en plan. Pero, bueno, eu empatizaba moito para empezar o que contabas bueno, algún día saín da cova de montaxe, de verdade iba a gravar e guionizaba movidas e tamén a documentarme. Entón, este proceso, moitas veces tamén vivín cando o resultado cando vas a mostrar o resultado que decías, de sorpresa, de que non esperan de ti iso, e por que non esperan de ti iso? Claro. Porque non és un home con unha trayectoria, con non sei que, con non sei cuándo, sino que sempre é como sorpresa. Ai, traballachedes moitísimo. Ai, que de verdade tiñas como toda esta fundamentación. Mira, podían facer unha fundamentación. película. Sí, claro, a mí isto te me ha pasado moitísimas veces de, pero aquí hai un punto de vista moi serio e de verdade tiñas algo que decir. E foi como, bueno, gracias, sí. En plan, supoño que cando empezamos a falar do proxecto e todo tal, como que esa falta de confianza sobre o que vas a aportar ou vas facer pasa moitísimo. En plan, empaticei moitísimo con iso que contabas. E logo que, bueno, tamén este proceso quizáis de... Estaba pensando, que historia conto de todas as tal? Pero para min, a hora de facer un documental sobre todo un en concreto, que fomos gravar a Huelva, e que era sobre os temporeiros da froita, da fresa especialmente, que a maior parte son migrantes de Senegal, homes, porque, bueno, que tamén é toda cuestión de xénero, porque veñen homes e non veñen mulleres e todo, pero que era a maioría, e logo de Senegal, e sí que viñan mulleres, pero era maioritariamente de Marruecos. Entón, a hora de ir gravar, e íbamos, era como unha especie de... Bueno, éramos varios a gravar, e varios guionistas. Eu recordo que me quedou moi marcado tamén dunha experiencia que supuestamente debe ser como moi social e moi todo, que a mí me dixeran, seguramente sin mala intención, pero que sí que faltaba ese punto de construcción e todo, de decir, Laura, ti vas coa muller esta de Marruecos porque sodes mulleres e as mulleres vos entendedes falando entre vos e vou falar con eles porque vamos falar de fútbol e vamos facer non sei que, e era como, a ver, espera, porque tamén es como, este pavo tamén decía que non lle gustaba o fútbol e está en plan, seguramente as conexións culturais que podería haber, poderíamos tecelas tanto igual, sin ter en conta se éramos mulleres ou máis o que fora, en plan de, sí que foi un pouco como, vale, veña, pois vou eu a tal, e ademais como que tiña unha gran obsesión en meter unha muller que iso que cando pensabas de reflicte isto no produto final, no que inclúes ou deixas de incluir, porque sobre todo ele decía que quería incluílo porque os festivais teñen cuota de xénero, Claro. queren ver mulleres, que tal, e era como, vale, entón queremos incluílo porque nos interesa a súa historia como muller e de verdad queremos incluir a súa perspectiva ou de verdad solo por incluílo así. E ademais o tempo que lle podíamos dedicar tamén era verdad que os senegaleses era a maioría e era tal, ¿no? Pero como que quedou moi reducido, e ademais ela tamén sentíase como que non quería participar tanto, estaba como presionando, porque es que tiñamos que tela, porque hai que ter unha muller e tal, pero cal era o punto de contar o seu punto de vista se non o podíamos facer correctamente, co mimo, co tempo, co cuidado, e claro, pues, ao final, eso viuse reflectido na peza final, tanto en compensación de tempos, no tempo que lle dedicamos a documentación de pasar máis tempos con uns e outros, e que, bueno, que claro, son moitas cosas que igual non pensamos cando vemos as pezas, porque é imposible ser consciente de cal foi todo o proceso de grabación, de documentación e de todo, pero que sí que acontecen. E que para min, eu quedei moi desencantada no sentido de jova, pois quizás eu pensaba que estábamos máis avanzados no movimento feminismo, moito tal, e non. E a cantidad de veces eso de non tomarte en serio, tanto a xente a que vas a entrevistar como eso, como apareces como unha rapaza risueña de mejillas redondas, es nova e tal, e es que eu teño visto como colegas da miña idade, do mesmo todo, es que non lles falan nin da mesma forma, e tamén a condescendencia, o paternalismo,
Claro, é terrible, é enorme, e claro que iso que te condiciona tamén a hora de facer, atreveste a facer certas cousas ou non. Eu entendo que, sobre todo vos, que traballades máis dentro do punto da dirección e tamén do vosso guión, que vos podes ter máis un filtro, pregunto tamén, isto é un pregunto, podes ter un filtro máis coidado sobre a forma de bueno, no? De como permitir estas dinámicas, porque eu quizáis máis que sempre estou dende postos máis subordinados a unha dirección, obviamente, pois sí que o noto moito. Supoño que se a indicación viñera de alguén que sí que tivera esa perspectiva de xénero, independentemente do seu xénero, pois claro, creo que podería ser diferente. Que ao final que falábamos todo o rato, que é unha cuestión de como pensas e como traballas e como miras o mundo e non tanto de identidade. Eu penso que o que dicía antes, que tamén é que ti te lo tan asumido, por desgraza, pero é así, que claro, depende moito de con quen des, porque eu agora dou contigo e temos as dúas esa perspectiva de xénero é unha cousa maravillosa, pero dou de repente con outra persoa que non a ten e por moito que eu teña que explicar o meu punto de vista, eu creo que ao final, por moito que sexa esa persoa que ten que expoñer aí o teu punto de vista, penso que acabas cedendo máis ti do que cedes a persoa. Pero porque nós mesmas asumimos eses roles sen darnos conta, claramente. Ou vamos con doble cuidado, é un medo aí que non deberíamos... Sí, cada predisposición a... Os roles non se... A ver, isto vai sonar así un pouco chungo, pero incluso a xerarquía moitas veces non se respeta, porque a mí me ten pasado ir a proxectar un filme e o técnico de turno non querer nin que me achegue. E no medio da proxección apagarse o proxector porque o tipo non enchufou o ordenador. E é como, me cago en tal, sabes? O sea, no, eu son entendido, non te me achegues, non sei que, tal. E, a ver, que a directora do filme son eu, tesme que deixar facer unhas probas técnicas, non? Como, nin siquiera se respeta eso. Entón, como que creo que se dinamitan hasta as xerarquías por idade e xénero, e xa non sei, se xa tes un xénero máis disidente, aí xa che deben de, ou eres migrante, ou, bueno, non sei, como creo que é restar e sumar, o sea, restar e seguir. O que decías antes tamén, non, o que decías de que ao final o cuestionamento de que non parece que non vas facer un bo traballo e logo cando ven se sorprenden, non, ao final eso, cando levas vivindo moito tempo, ao final tes unha autoexixencia tremendísima que ás veces te tes que parar e dicir, buah, pero realmente non, esta autoexixencia é normal ou está derivada de toda esta estructura que ao final nos ven menciona tanto o síndrome da impostora, non? Tamén, sí. Pero bueno, despois tamén para deixar así como algo positivo a isto, sí que é certo, nos sí que o vemos, non? Que moitas veces o feito de ser mulleres, ser as mulleres que somos, porque mulleres hai moitas, evidentemente, pero ser as mulleres que somos nos abriu moitas portas e nos xerou unha confianza moi rápida con aquelas persoas que íbamos a entrevistar. Entón, sí que hai todo isto do que falamos, pero logo tamén todas esas fendas, non, que nos podemos apropiar e aproveitarnos. Creo que tamén estamos, como xa somos conscientes delas, e como vamos a aproveitarnos disto, non? E aí, antes, cando falabas de Fíos Fora, tamén recordo que cando fomos gravar pensaban que era un traballo de prácticas para a facultade. E claro, cando se presentou na Coruña e creou todo o revuelo con Inditex e tal, digo eu, que estarán pensando estas persoas? Pero que ben, porque ao final foi o noso, o sea, de alguna forma, esa discriminación foi en parte aproveitada por nós, non? Porque ao final, se souberan que iba a ter esa proxección, igual non estaban ali. Entón, bueno, eu creo que é como irse movendo, que é todo un esforzo, un traballo, non teria por que ser así, pero como é, pois irse movendo nesas fendas que nos quedan. Total, esta cuestión que mencionabas ti de apropiarse, é que eu penso que eu teño unha compañeira antropóloga que sempre decía que moitas veces no traballo de campo, no, en contextos así, por exemplo, moi masculinizados, decía, eu fagome a nena parva e venga, si eso me funciona para ir para adelante co que eu necesito facer e non me importa, eu vou para diante con iso, que pense o que queiran despois, o mellor, o que diste, no? Cando se den conta do resultado de que tal,
pois quedarán un pouco, pero sí, hai que apropiarse das ferramentas que, ¿no? que das fendas, como diste, totalmente, sí. E, bueno, xa a última cuestión así que pensáramos, un pouco para ir rematando e abrir por se alguén quere comentar algunha cousiña, un pouco de alrededor dos modelos de achegamento e colaboración, que xa algunhas cousas mencionáchedes coas persoas informantes ou as persoas que aparecen nos vosos traballos, que aparecen representadas, e tamén dos produtos resultantes. E eu aquí pensaba nunha cousa que tamén é super da práctica etnográfica en sí, que, bueno, é como plantexar o chegamento a esas informantes e informantes, as persoas que fan a película, que aparecen na película, ou que son representadas. Se pensades na necesidade dun achegamento horizontal, pois as persoas, na necesidade dun retorno, se tedes en conta a súa perspectiva a hora de ir elaborando o filme ou as producións audiovisuais, e tamén, bueno, en xeral, se hai cuestións éticas que consideredes importante ter en conta, sabendo que ao final se traballa con persoas e que hai cuestións aí que poden xerar malentendidos, tensións, como, non sei se... Bueno, penso que moitas cuestións foron saindo xa, como este asunto de xerar contextos, relacións de confianza. Eu sempre teño moito en mente, tamén entendo que noutro tipo de produtos será máis complicado, pero eu que fago un cine moi en primeira persona, moi pensado desde as belas artes. Teño sempre na cabeza un dos 24 retratos de Alain Cavalier, que me gusta moito, que é o da señora que fai colchóns. Porque, claro, el pretendía filmar a señora no seu traballo, e a señora apareceu vestida de domingo, toda maquillada. Claro, a min pareceme super importante darlle ese espazo e ter en conta esa voz, esa perspectiva súa e, sobre todo, expectativa de como ela se quere ver representada. Lóxicamente, a señora despois quería saber guapa. Non sei, pareceme como unha cuestión de coidados tamén, a hora de traballar ao final con persoas. Sí, absolutamente. Creo que, bueno, sempre que traballamos, sempre o decimos, como que a intuición é como que a levamos así por diante, e o coidado. E eu creo que tamén que tratamos a xente como realmente nos gustaría que nos trataran a nós. Desde esa sinxeleza do que é a relación, pois desde aí parte, Entón, eu creo que traballamos dende aí, e logo creo que tamén sí que é un imperativo pola falta de financiamento moitas veces, pero sí que traballamos con equipos moi pequenos, e iso tamén facilita moito, A xerarquía de levar un equipo, unha cámara, non é o mismo estar con 20 persoas aí na parte técnica que sermos 3, Entón, esa parte tamén creo que facilita moito. E logo, bueno, cousas que xa foron saindo, como ao final está representando a alguén, entón tes unha responsabilidade. Entón, que consecuencias ten esa representación sobre esas persoas? Non sei como atender eso, creo que é importante e habería que facelo, E logo xa na parte da rodaxe, pois eso, a creación de contextos, pois consensuar na medida do posible si lles parece ben isto, si non, ao final estás nas súas casas, non vas entrar arrasando, Entón, de alguna forma, iso xa cae un pouco de caixón ese trato, Colaboración activa. Claro. Que non, no meu caso, polo menos non foi nunca difícil, supoño tamén porque ti nese autocuestionamento pois tes en conta, sabes con quen vas tratar. Entón, pois, supoño que desde o noso punto de vista é máis fácil que o mellor desde o punto de vista da persoa a que se filma ou se entrevista. Supoño, pero bueno, é cuestión diso de xerar despois un contexto amable. Claro, pero que esa idea xustamente eu creo de colaboración aí xa está presente esa horizontalidade, e ten moito que ver tamén precisamente con a perspectiva de xénero, e con a perspectiva feminista,
O sea, é dicir, entender que esas persoas, no, coas que ti estás facendo algo non están ao teu servizo, no, nin están facendo algo para a túa creación, no, e entender que é unha cousa que ven dun lado e do outro, creo que ten moito que ver con ese facer, no, entendido dende unha perspectiva de xénero. O sea, pareceme que como... Eu creo que moito sobre o que comentas, sobre todo porque sí que as masculinidades están moi asociadas a unha forma de ocupar espazos, de reclamar o que necesitas, que normalmente as mulleres cuestionamos moitísimo dende ese doble cuidado do que falábamos antes, dese medo a non querer impoñer e que é moito máis colaborativo do que se asocia máis patriarcalmente a todas as masculinidades. E logo, que creo que ademais de forma de achegarse como gravar e como todo, dentro do meu punto de vista de montaxe, é tamén unha persona que traballa habitualmente realmente nas miñas propias pezas, nas que son guionista ou realizadora, dende o arquivo, que ao final pois é xente coa que xa non podo falar, xa non que eles tiveron as súas narrativas, pero que eu agora mesmo estou a resignificar. E como abordar eso con ese respeto de non, o sea, o non querer manipular non é, a ver, podese decir con aparte dese respeto aos discursos dos outros, é difícil, hai que collelos sempre un pouco con pinzas, porque sempre que construimos un punto estamos manipulando ou sentando unha construcción. Entón, dende aí, creo que hai formas nas que son moralidades, que cada un terá tamén os seus puntos de vista, pero que eu, por exemplo, a hora de montar unha secuencia na que vou montar as testemunhas de alguén ou algo así, de cando estou con unha persona en sala, teño como moi claro, en plan de, sí, claro, podemos facer, o sea, xa no contexto no que vaya montado vai cambiar, pero dentro da propia narrativa dese momento concreto desa entrevista, pois un pouco de querer respetar ou decir, vale, sí, deixamos este fragmento está contando isto, pero que ás veces de frenar como certas malas intencións ou, vale, sí que está dicindo isto, pero non era o punto que quería contarche. Tamén este punto de ti, cando estabas ali na grabación, quiso contar esta parte, tal, non sei que, e decían, non, pero parece isto. Pois tamén como ás veces moita xente ten un pouco unha tendencia, isto venme mellor para o meu discurso e tal, que son puntos de vista que son difíciles de valorar, porque eso tende moito dende a moralidade de o facer e tal, porque atopeime con moita xente que como, pois eu prefiro contar este punto de vista ou este punto tal, ou si xa me dixeron esta realidade, porque tamén con isto, non, de que documental igual, a verdad, sí, o que falamos ao inicio. Sí, de que como que se escudan un pouco aí, creo que non, o sea, que non sei, non quero castigar unha forma de facer ou outra necesariamente, pero que creo que ás veces non se pensa moito dende aí, ou que non se ten moito cuidado, porque hai como que estas ganas de contar a nosa historia e non sei que, o cine especialmente, que é moi de egos, e como ás veces eu creo que favorece un pouco ese respeto, o sea, personalmente ese respeto, o poder plantexarse cales eran as intencións verdadeiras desta xente, como querían ser representados, estarían contentos se viran esta peza final e viran como isto. Vale, bueno, casi que deixamos un pouquiño de tempo por se eu engadiría máis cousas, pero por iso estaba mirando agora, digo, xa mellor, non sei se alguén... Sí. Eu quería dicir, non sei se é unha pregunta ou unha reflexión, pero a hora de achegarte a, por exemplo, rodar homes e querer conseguir un resultado co teu traballo, ao final tes que enfrentar, non, é que tes que aguantar cousas, o sea, tes que asumir un papel que che permita facer ben o teu traballo e conseguir os resultados que tú queres, porque se eu vou ali e lle digo, mira, señor, usted, quero dicir que non, por eso quería reflexionar sobre eso, rollo, a veces tes que poñerte tú nun papel de, bueno, pues sí, o sea, que me chamen de todo, guapa, tal, non sei que, bla, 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 pero porque quero un resultado en concreto. E iso tamén é violento, pero ao mesmo tempo é que non, creo que non existe outra forma de conseguir o resultado, non? É unha reflexión, quero dicir, é unha reflexión, porque eu sí que o vivo moito, rollo de, que sei, enfrentarme a comunidades, sobre todo rurales, a ver, mismo no meu pueblo, en cualquier, quero dicir, eu sobrevivo, ou aprendín nos contextos, por exemplo, eu contexto urbano, pois non sei, non, pero en contexto rural, tú sabes como tratar, sabes
os vaciles que che van caer, e sabes como contestar, sabes como dialogar, eso tamén che axuda a conseguir o resultado que tú queres, pero bueno, o que hai. Non sei, era unha reflexión así, rollo... Non sei. Non sei que opinan. El amor de nas fendas, como decían elas mesmas, en plan de que tanto tes que asumilo como para levarte unha mentalidade de vale, vame decir isto, probablemente teño que responder desta forma ou tal, pero tes que ir así un pouco para non derrubarte ti e despois saber aproveitalo tamén, porque ao final, mira, xa que vas vivir a situación, pois sí, bueno, estamos grabando isto, non é tan importante, nos cosas sobre todo da froita, e claro, tampouco lles interesaba un documental en contra de todo iso, era como, no, estamos aquí grabando, e para un rollo como de clase, tamén un pouco con isto, porque senón tampouco te deixarían, entón, bueno, ás veces hai que, porque senón a realidade xa esta, o contexto no que nos movemos, no que nos desenvolvemos, somos profesionais xa este. E bueno, es que non sei se hai alternativa tampouco. Hai. Eu supoño que ter todo o tempo do mundo. Bueno, claro, todos os cartos. Sí, supoño que o asumir esa posición é un pouco o que usas como escudo e despois o moverte nas fendas o que podes usar como arma. Outra cousa penso que non hai. Escoitándote falar, pensaba, os momentos máis tensos que eu vivín, ou que vivimos nós, precisamente creo que non estaban no ámbito rural, sino que foron con persoas do ámbito urbano e persoas con certa posición. Aí eu creo que foi onde vivín situacións máis delicadas de decir, está pasando isto aquí, sabes? Que non asocio tanto na miña experiencia ao ámbito rural. E tamén é certo que moitas veces tamén nos sorprendimos, porque nós gravamos un documental nunha comunidade de montes e acórdome de decir, a ver, non? E despois chegar ali e realmente fluíra todo moi ben, respetaran o noso punto de vista en todo momento. Bueno, como que tamén esas sorpresas ás veces tamén te reconcilian un pouco con todo. Creo que iba a decir outra cousa e olvidouse. Se despois me vale, xa retomo. Eu creo que tamén hai que aproveitar as armas que temos, tamén no sentido de, aquí existe a retranca para marcar límites e deixar aí, e entón non hai que deixar que abusen de nós, nin que se pasen por encima nosa, pois un respeto básico. E creo que moitas veces esa forma de falar tan xenuína nosa pois nos permite, eu isto aprendino moito de camareira, é unha, creo que super importante. Que hai que aproveitar eso, non? Con certa xente pois funciona e hai que marcar límites sempre. Sí, para que serían as antropólogas no traballo de campo sin a retranca? O sea, absolutamente, é un básico esencial. Eu aí estou completamente de acordo para este tipo de situacións. Sí. Non sei se alguén máis se anima. Sí. Unha sola reflexión, non? Sí que no rural galego afortunadamente hai moitísima verdade. Hai moitísima verdade, pero tamén é verdade que está desaparecendo. Hai zonas sobre todo zonas de montaña, o rural montañoso, interior de Ourense, o surleste de Lugo, tanto Ancares como Caurel, que vas ali, atopas unha de verdade espectacular e está desaparecendo. E que as perspectivas de xénero, non sei, o que comentades, eu vexo moi difícil que te traten mal ou que te traten con condescendencia ou non sei, ou que non sei, agora eu estou traballando fora de Galicia, tamén nunha zona rural montañosa, hai unhas diferencias brutales, o sea, con Galicia, o sea, tamén hai moita verdade aló, non? Pero hai moitísima verdade e non hai esa
non sei, aí o trato, eu vos convido que vos achegues a Donís e coñezades na ponte de Xantes a Laura ou a... Xeralmente aló tamén as mulleres son o motor de todo, dos cuidados, pero incluso os coñecementos, e todo, non? E sí que vos pido que vos acheguedes a esa xente, non? Ca vosa visión, Eu tive unha experiencia de compartir unha tarde con un home que me explicou unha cantidad de coñecementos moi grandes respecto no ámbito forestal e rural, e lle din as grazas ao final da tarde por haberme mostrado todos esos saberes, todos esos coñecementos, todas esas vivencias que tivo, e me díxome: David, non, grazas a ti que eres o primeiro que me preguntou. E era un home de cerca de 80 anos. Non sei, temos que achegarnos un pelín máis e ir sin medo, ir sin... Non sei, o sea, se pode ir con retranca tamén e tal, pero que tampouco fai moita falta. Sí. Eu non creo que sexa necesariamente querer ir con medo ou tal, sino que por experiencia xa vivimos moitas cuestións que por vivir nunha sociedade patriarcal xa asumimos por repetición, porque xa as vivimos, porque tamén temos compañeiras, falamos entre nós, tamén sabemos o que hai, en plan de por A ou por B son situacións que nos pasaron. Pero ademais non creo que nazcan para nada de un lugar de pouca verdade ou de maldade, sino que vivimos nunha sociedade patriarcal. E isto afecta-nos a todos, aos homes tamén, esta falta de perspectiva de xénero, a eles tamén. Entón eu creo que tamén a forma na que igual non se lles ten tan en consideración, a ninguén lle preguntou a ese señor, igual hai moitas formas de abordar diferentes, ou por como a comunicación está plantexada como algo máis relativo ao femenino e ás mulleres. Creo que non é para nada ni mala intención nosa, ni mala intención de outra xente, sino que a sociedade así está avanzando moito, pero que aínda quedan moito que avanzar, moitas cousas que superar, e que ademais vai ir en beneficio de todos, homes e mulleres, xente rural da cidade, en plan de eu non considero que só en beneficio de toda unha sociedade, vaya, e tamén de ter outras cousas en consideración de como lles afecta aos homes todo isto, que síntese representados tamén nunhas masculinidades, en plan, eses homes que se lles achegan con dende ese punto de vista tamén os están a representar ben, como que todo o mundo pode reflexionar dende aí, e que simplemente igual esa falta de que igual se nota de nós de hoxe da conversa non é porque teñamos que facernos as fordes, porque este mundo tal e isto é unha putada, o sea, sí que o é, porque somos as grandes perdedoras como mulleres, a máis eu veño en calidade de muller cis, en plan a falar que non podo falar de outras realidades, de mulleres trans, nin a dos homes, nin en tal. Esta é a nosa experiencia, creo eu, e ojalá non tiveramos que estar nesta posición. E creo que cada vez, o positivo vai ser que cada vez menos mulleres e tamén menos homes e menos outras identidades, todo o mundo vai ter que estar nunha posición moito máis horizontal e de cuidados, creo eu. Sí, eu creo tamén que seguro que se pode facer máis, pero creo que tamén que esa recolla e ese cine dese rural que se está perdendo estáse facendo. Eu coñezo moitos filmes que se están facendo, nos fixemos un, entón creo que sí que se está facendo, que se está abordando dende diferentes perspectivas, pero que tamén é un pouco perigoso pensar que aí está a historia e o verdadeiro, porque a verdade está en todo. Se vamos á praza aí do lado e somos espectadoras dunha conversa X, esa tamén é verdade, non? E ten detrás moita sabedoría, non só é certo que a experiencia dunha persoa que viva no Xurés e que leve toda a vida facendo como se chamaban? As corozas de palla,
claro, pois é moi xenuíno, porque ese saber agora xa non fai falta, hai chubasqueros. Entonces, vaise perder, non? Nese sentido. Ou que sabe como pois cousas máis vinculadas pois ao saber das mans, porque é certo que cada vez todo iso se está perdendo, entón é importante recollelo, pero pois igual esa conversa que presenciamos na Praza do Lado pois ten unha experiencia vital non tan relacionada co manual, pero sí con outras cousas que son moi importantes tamén. Entón creo que o bo de ter esa riqueza de non sei, como de paisaxes e persoas polas que mirar, permite que cada unha de nós e cada un dos directorios tamén pois poda ollar e escoller e que hai sitio para todos, non? Para todos. Moi ben. A ver. Nada, eu pensaba un pouco no que sí que o mellor na conversa se deixou entrever ese, sí, tes que asumir como ese rol de que eres muller, que tal, pero moitas veces, o que dicía agora Laura, non é a mala intención, esa persoa está te chamando nena, pero con todo o amor do mundo e porque lle sai coidarte, porque, claro, ti que estás máis deconstruído e que outra vez te autocuestionas, daste de conta desas cousas, pero seguramente esa persoa non o este facendo con ánimo de facerte sentir menos. Que tamén é un autocuestionamento que debemos facer. Claro. Non sei se alguén máis quere engadir algunha cousa. Se non podemos, non? Estamos no tempo xusto para rematar, Ana. Sí. Sí, claro. Nada, pois moitísimas grazas ás 4. Foi un placer. Grazas. Sí, moi guai, foi moi guai. ¿Qué tal, Sabela?